Empezou a conta atrás para a 44 subida a Chantada, unha das probas automobilísticas máis espectaculares de Galicia, que se vai disputar esta fin de semana. A Deputación é o primeiro patrocinador da carreira, puntuable para o Campeonato Galego de Montaña. Creemos que a Ribeira Sacra é un enclave singular da provincia de Lugo que hai que intentar dinamizar, e hai que intentar dinamizalo e impulsalo a través de todo aquilo que resulte atractivo para atraer público a esta comarca. Nesta edición, cun percorrido de 4,1 kilómetros, con 250 metros de desnivel e unha pendente media do 7,5%, participarán os mellores pilotos de Galicia, Castela León e Asturias. Tenemos 66 participantes, en los cuales, bueno, pues como está Andrés Vilariño, del País Vasco, José Antonio Fambona, los mejores espadas del Campeonato Gallego de Montaña, y pienso que con el ambiente y que también del tiempo y clima que vamos a tener un fin de semana creo que muy bonito y muy importante. A subida a Chantada mantén o seu habitual percorrido pola estrada comarcal 533 de Lalín a Gudiña. A organización e as autoridades piden aos participantes respecto pola normativa de seguridade e polo medio ambiente. Pedir a todos os asistentes que atendan e que cumplan as recomendacións de seguridade que se plantexan por parte da organización e que respeten a paisaxe e as ladeiras do Miño, os viñedos polo que discorra a prova. O sábado, ás 9 da mañá, comezarán as verificacións. A entrega de premios e trofeos terá lugar o domingo ás 5 da tarde no Auditorio Municipal.